Bueno, vamos a ver. Imposible contestarse en 5 minutos. A non ser que haga un epigrama. Entón, eso, pues, literalmente pode resultar bonito, pero só o que podo decir son o seguinte. Vamos a ver. En primeiro lugar, hai alternativas elaboradas que van nesa dirección. A alternativa programática de Syriza vai nesa dirección. E, ademais, dunha maneira moi inteligente e moi audaciosa, porque en moitas cousas non vai de frente, non pretende pegar un pincho e chegar ali ao quinto escalón, senón que chega simplemente ao segundo e logo vai ir ao terceiro, de acordo? Por exemplo, para enfrentarse a expresión máxima da plutocracia especuladora, do poder plutocrático absolutamente fora de control político nin democrático, xa non digamos, que representa a Unión Europea. Non é outra cousa. E están aí. Ou, por exemplo, pois, isto incluso, pois, as liñas básicas do esquema programático elaborado por un Juan Torres e un Vicens Navarro para Podemos. Eu non son de Podemos, pero non é, pero vai nesa dirección. Pero, sobre todo, se queremos ir á práctica, como un goberno se pode enfrentar a ese poder brutal, non? Que é a plutocracia, como queremos chamarla, que é a máis internacionalizada, non? Bueno, a primeira condición é que aquí, no Estado español, non se resolve o problema mediante unha remuda de inquilinos nas institucións existentes, é a miña condición. É dicir, se alguén pretende, cando digo alguén, pode ser un sujeto individual, pode ser un sujeto colectivo. Se alguén cree que desplazando a algún das forzas hoxe alternantes no goberno pode mudar as cousas, está equivocado. As institucións non valen. Falamos agora dos concellos. Bueno, pois, análogamente. Un goberno que teña unha constitución do artigo 135 que se cambiou e impón que as Cortes non teñen soberanía para elaborar os orzamentos porque, en todo caso, é primacía absoluta o pago da débeda non sei que para a nosa historia, eso cargáronse. Eu recordo que cando foron os debates de despois na opinión pública por aí sobre a reforma feita pola porta de atrás en setembro de 2011, ainda era o goberno de Zapatero. En 1935 decía, pero si aquí acaban de cargarse o principio básico de cualquier democracia nunha Cámara de Representantes, que xa non é soberana para decidir como elaborar os orzamentos. Bueno, mentras o goberno se atope con esa situación, non pode facer, por tanto, non vale esa institución. Aquí ou hai unha remuda da arquitectura do réxime político, ou se non, podes facer algunhas cousas, evidentemente non é o mesmo que che unha forza que faga outra distribución dos fondos existentes para facer os orzamentos de gastos, non é o mesmo que se está o PP ou que se está o PSOE actual, non o PSOE que debería ser, se fose un partido socialdemócrata estilo anos 50 ou 60, caramba, completamente distinto, non? Bueno, entón, esa é a primeira cuestión. En segundo lugar, eso ten que chegar con un apoio cidadán importantísimo. É dicir, precisamente o que antes estábamos falando, sobre todo Martiño, que insistiu máis nesa idea que un pilar básico. A democracia participativa significa que os cidadáns exercen como cidadáns, e de aí ven a existencia no concepto de cidadán. Eu claro que sí que considero que a estructura social son clases sociais,
son antagónicas as primordiais, de acordo? Estamos os sociedades capitalistas e, por lo tanto, o capital é antitético, antagónico da forza de traballo, de acordo? E a estrutura, por eso decía, non somos un magma, non somos un saco de area, esos cidadáns entendidos tipo Toni Negri, non. Pero, o cidadán é importante por razón, o concepto de cidadán é o peor básico concepto de república. E sin república non hai democracia. A mí que veñen con caderas. O principio da república é que ningún cidadán pode ter poder de opresión sobre outro. Ese é o principio da república. Bueno, por lo tanto, o concepto de cidadán é fundamental nesse sentido, sobre todo, que é o que un obreiro, un parado, un labrego morto de fame, un mariñeiro da costeira, un empregado de banca, un empresario de non sei que, dono dunha fábrica, non sei que, son cidadáns. E para empezar, hai os dereitos como un cidadán. Se o concepto de cidadán non se entendería, por exemplo, o servicio de saúde universalizado. A dereita dice moitas veces non, pero si en realidade que porque agora cos comedores escolares, que fixeron estes animales? Os que teñan recursos nas familias de máis de non sei que paguen o comedor escolar, porque a parte non entra na cabeza de que o dereito á sanidade pública e gratuita teña igual o extinto botín que un parado de calquer lado. Non, é que iso, en principio, son cidadáns todos. Pero non me quero desviar. Entón, a democracia participativa constitúe en que ti tens que ter a cidadanía activada, porque vai haber moitos ataques de poderes que non se paran vacas, e por tanto esa é a única forza que tens detrás. Esas son as dúas condicións para poder fazer de frente. E logo, como está o capital globalizado, mundializado, eso sí que está mundializado, o resto non, deixemos de leyes, entón, en a Unión Europea o que é moi importante é establecer unhas conexións para que poda ser unha frente. Vamos a ver, por exemplo, se Syriza gaña as eleccións, vai ter unha situación ben fastidiada, verdad? Ora, non é o mesmo se o novo goberno grego, a nova maioría parlamentar grega, co goberno de Syriza, resulta que ten no Estado español hai un fenómeno análogo dentro dos meses que vai na mesma dirección, ou se antes de existir hai unha solidaridade absolutamente manifesta, tanto na manifestación pública. Nós acabamos de asinar un manifesto en apoio á alternativa de Syriza e sobre todo ao povo grego nesta cosa. Bueno, a solidaridade internacional ten que funcionar, pero a solidaridade efectiva, porque además non pode ser simplemente declaracións verbais, ten que ser mecanismos de coordinación que se poden establecer, por exemplo, a través de institucións europeas, non como tal institucións, senón o lugar onde estamos, todos. Esa é a importancia, por exemplo. Cando decía Galiza nestas eleccións europeas, xa que fracasou a proposta da nova de outono do 2013, de facer unha frente ampla en Galiza, pero coordinada a nivel de Estado, poder fazer unha gran candidatura artellada a nivel de Estado que puxese o PP e o PSOE contra as cordas e que demostrase que e iso fracasou porque ao final non cumplimos os deberes, non demos a talla, puñeta. Bueno, pero cando decía, entón, que o que hai? Aí está a posibilidade. Pois poñemos a Galiza en Europa a través do pasillo. Cal é o pasillo corredor? As esquerdas europeas, hablamos por aí, e as que están vidas en Galicia, non estaremos de coña. Bueno, estas son as cousas que hai que ter en conta. Por lo tanto, eche un xogo no que o fundamental no plano político de como veces é o que sempre na política, que os cidadáns sexen realmente os cidadáns, que sexen os soberanos, e por lo tanto que actúen e que saiban que teñen esa responsabilidade tamén. A mí non me van os cidadáns que me asuman todo el señor Beira, non se marche ao Parlamento porque sin usted non, mira, puñeta, ti que faz todos os días? Porque eu ali só, os compañeros e compañeras que somos 7 ou 9 ou que sexa, non sei agora canto somos. Non, claro, porque non sei se canto primeiro na pessoa, que o importante é que aquí non hai a letra internacional, non hai mesías, non hai salvadores, non hai puñetas, ou nos salvamos nos mesmos
E iso é o que implica o concepto de cidadáns e sinxeros. Entón, para min, acabo con o rollo, a clave é como faz esa conexión. O problema das forzas políticas non é tanto se están equivocando as estrategias e xa están nunha bella cultura política. O problema é perderon o nexo con cidadáns, por lo tanto, as forzas políticas que naceron como instrumentos de segmentos sociais, clases sociais, segmentos de clase, etc., cada un co seu común, súa situación na sociedade, os seus intereses, para catapultarse e actuar na sociedade política, como decía García. De acordo? É para iso, son pontes, son artefactos. Pero na conexión, todas as pontes están dinamitadas. E por unha banda, vamos, que están ali arriba, como nos vemos, eu cando estou no Parlamento acabo de medir, digo, pero que caralho estou facendo aquí? Si é altamente contaminante, en canto pasas unha sesión, te esqueces de que a xente está fora. E de que realmente está importando un bledo se discutixe que o artículo 35.b, non sei que, todo iso para que vale. Ese é o problema das forzas políticas. Chega un momento en que se convertiron en elementos simplemente da superestructura. Perden un nexo, e claro, esa deriva deu lugar a considerar sempre, eu para que voto ese señor se non me fan caso. Xa antes de facer o fraude de presentar un programa ás eleccións que xa sabía que non iba a cumprir, porque, por exemplo, o PP, aos 3 meses de gañar as eleccións xa tiña leis presentadas no programa que se levaban 15 días, tiñas preparadas antes que dicían o contrario, facían o contrario do que prometera. Antes deso. Ese é o problema. Entón, tens que restablecer os nexos, tens que reconstruir as pontes. Eso non se construir de esa maneira. Porque, se non, como sería? A guerra. Claro, houve procesos revolucionarios que foron guerras. Para que ten un exército. E a ver se hai algún león Trotsky por aquí que me acredite el ejército rojo. Yo non conozco, Non son pacifista, pero non son idiota. Que se me teño que enfrentar naturalmente a unha especie de metamorfosis dos nazis e perfectamente de caballeros, por lo tanto, teño que prepararme, como eu tengo que andar a cantar. Aquilo que decía Camus nas cartas a un amigo alemán, que mira que era pacifista, pasábase rosca, incluso. No asunto de Argelia, por ejemplo. Tuvimos que aprender que ás veces a forza da razón non pode nada contra a espada, pero que a espada unida a forza da razón é vencedora ineluctable. Eu me suscribo. Claro. Pero se fose cubano nunca se me ocurriría, e fose un rapaz novo nos anos 60 ou así, nunca se me ocurriría decir que quero que suprime el servicio militar. Que caralho? Como Australia 90 millas, tens que ter a cidadanía organizada para impodir que fracasou outra vez, veía cochinos si intentan outra vez. Iso está clarísimo, non? Pero, bueno, vamos a aproveitar que de momento non parece que teñan que recurrir ao exército, además depende da OTAN, e supongo que a OTAN interesa máis masacrar os de Irak que de momento a cargar contra nós. Cívica, políticamente, o que sí está claro iso é coraxe político. Cando o Bloque chegou ao poder no 2005, ainda que eu xa naquele momento deixei todo aquilo que deixei, pero seguindo o Bloque, que eran normais, mía, peor, non me disquei. Decíalles, mirade, levamos cantos anos falando, por exemplo, da maraña, da administración paralela, do fraguismo e todo eso, pois, por lo tanto, chegas ao goberno, hai que entrar como con un machete dos da zafra, a cortar cara de sucre, ou como os exploradores na selva. Porque como pretendas empezar a dar vericuetos entre as lianas, en non sei que, les chimpancés e outro non sei que, aí tú, evidentemente, acabas enguerellado en o foi o que pasou. Escollo o machete. E hai que chegar ao poder, cando decían que eu podía chegar a presidente de xunta, dixo, machiño, pero en todo caso, que si pode decir que chega o presidente de xunta durou 6 meses. Agora, neses 6 meses procurei que ter andado 6 anos en desmontar o que un monte. Esa é a maneira en que tens que traballar na esquerda, e para eso necesitas a xente. Necesitas a xente que a xente teña que conectada contigo, e que realmente, e para eso tens que demostrarlo estando a pé de obra. Estando a pé de obra e non en despachitos. Pocas
horas en el Parlamento, e moitas horas polo país adiante, tripando e estando ca xente. E iso tuvo Dios nas organizacións políticas. Nos cidades xa fan, cando se autoorganizan. E aprovechando que este joven se ha callado para sempre, como decía Benigna, pois podedes continuar con o que falando.